a intención era aproveitar ese instrumento que son as redes sociais para poder divulgar ciencia en galego e facelo nun xeito sinxelo e rápido e así conectar con moita xente. Nunha destas momentos así como de desesperación de non hai ninguén que fale galego, non sei que, pois eu estaba falando ca miña nai e ela díxome que era moi importante que aínda así que eu me mantera porque era un motor da lingua. Eu formulo aquí unha hipótese. O galego é o gran, o galego non, o deporte, é o gran creador de referentes, de imaginarios colectivos na xuventude e nos nenos. E a miña hipótese é, se Messi falase galego... A chave das noces que eu visiono na miña profesión, outra persoa o pode visionar na súa. Unha química, un mariñeiro, unha estibadora. Decir, nas súas profesións podemos cambiar o mundo, cada un na súa. Son fronteiras, meu irmão, chegaremos xuntos aonde queiras que nos vexan. É como a que me descubrín a min mesma e os galegos, todos nós, como seres exóticos, que coa nosa lingua formamos parte desa diversidade abraiante do mundo. Eu, pensando e pensando, cheguei á conclusión de que non conseguirei os poderes da coruxa ata que todas non teñamos os poderes da coruxa. Esta descuberta, esta gran descuberta, veu case parella a unha redescuberta. É que, prácticamente desde que fomos pais, démonos conta de que sabíamos unha chea de contos, unha chea de recitados, de cancións, de xogos, que estaban aí no fondo, no fondo da nosa memoria. Un produto fácil, accesible, que se difunda a través das redes sociais, Facebook, YouTube, Instagram, Twenty, Twitter, é a maneira de levarmos o galego a todos os recunchos da Galiza e tamén ao estranxeiro. É a forma de facer que xente que normalmente non consuma en galego acceda a él. Vamos a acabar daquela que eu teño que ir marchando, pero dijo bolo a todos, quero aquí hai celebralo. Cando vos vexo cos ollos brillan como un diamante, queremos xa dar gracia a todas as participantes.